Sí. Bueno, pois moi bons días a todos e a todas. Unha vez máis, un luns máis, estamos aquí logo da celebración da Xunta de Goberno para dar conta dos acordos da Xunta, como sempre, nun proceso ou nun exercicio de, como sempre, de transparencia, de información que merece a ciudadanía, de que esta Diputación fai gala, porque é o que merecemos todos. Saber, evidentemente, como se xestionan os asuntos públicos, saber como va facer un seguimento dos mesmos, e, por tanto, demostrar que estamos para resolver problemas. Bueno, hoxe a Xunta de Goberno tuvo unha parte de acordos e outra parte de debates, pode ser de unha maneira. Unha parte de acordos, efectivamente, que son 16 acordos que se adoptaron na Xunta de Goberno, centrados, neste caso, fundamentalmente ca cooperación cos concellos, e mobilizando un importe que supera o medio millón de euros na mesma, non? Bueno, logo detallarei un pouquiño máis este apartado, que é un clásico, por decirlo de unha maneira, de todos os luns, é dicir, ese clásico da cooperación cos concellos, pero quero pararme antes nun aspecto, por iso está aquí Marta do Campo, a xefa de área de infraestructuras, por si houber algunha pregunta técnica que facer, porque hai outra parte de debate, outra parte de acordo que tuvemos, e que fai referencia á defensa das infraestructuras da provincia, señaladamente os danos provocados polos temporais nas vías e nas infraestructuras provinciales. Bueno, como saben vostedes, ou como lles informa ahora mismo, a Deputación de Ourense ven de presentar ante o Goberno de España as memorias xustificativas cos danos provocados polos últimos temporais na nosa rede viaria provincial. Tras o traballo de inspección realizado polos servicios técnicos da institución, ciframos estes danos nun total de 2.017.613,83 euros. Como saben vostedes, esta documentación é un requisito necesario para poder acceder ás axudas previstas polo Ministerio de Política Territorial tras a declaración de zona afectada gravemente por unha emerxencia de protección civil referida aos temporais registrados entre o 10 de novembro do 25 e o 9 de febreiro do 26. Os informes técnicos que acompañan estas memorias describen problemas importantes en distintos puntos da rede viaria provincial. Fago un inciso. Houve unha actuación permanente durante os temporais e posteriormente para deixar libres, expeditas as vías, para terminar con aquelas situacións máis complicadas, pero evidentemente logo de que pasa o temporal atopámonos con diferentes realidades que temos que atender. Entre elas, os servicios técnicos describen o colapso de drenaxes por arrastres e sedimentos, o deterioro de firmes con fochancas e perda de adherencia, deslizamentos de terra e danos estruturais en muros de contención. Estamos, por tanto, a falar de actuacións totalmente necesarias e imprescindibles para garantizar, dunha parte, a seguridade viaria e, de outra parte, o bo estado das nosas estradas provincial. Por lo tanto, dende a Diputación imos ser firmes para que o Estado cumpla co que establece a normativa e cubra ata o 50% dos investimentos, permitindo así acelerar a reparación dos danos sufridos. Creemos que é un exercicio de responsabilidade e é unha maneira de ter estas nosas vías en perfectas condicións, non somente con fondo propio, senón neste caso debido a esta situación excepcional que provocou estes danos tamén excepcionales, pois que nos contemos ca colaboración, neste caso, do Ministerio. Bueno, esa foi unha parte de deliberación e de dar conta do traballo levado a cabo, efectivamente, por a área de infraestructuras e referido aos viais municipais, que é un aspecto, como digo, por a súa cuantía, máis de 2 millóns de euros, pois moi importante, non? Logo, a outra parte, pois foi a tradicional parte de acordos adoptados, no que, como decíamos, foron un total de 16 expedientes de cooperación municipal que suman máis de medio millón de euros, 508.583,28 exactamente, e que foron destinados a actuacións en 13 concellos da provincia: Barbadás, Beade, Castrelo de Miño,
Castrelo do Val, Coles, Agudiña, Petín, Porqueira, Rubiá, San Cibrao de Arviñas, Sarreaos, Trasmiras e Vilamartín de Valdeorras. Falamos de actuacións moi concretas destinadas a mellorar servicios básicos como o abastecemento ou saneamento, pavimentacións e melloras viarias, acondicionamentos de espazos públicos e, por suposto, tamén a mellora de equipamentos municipais. En definitiva, cumprimos coa obriga atribuída á institución provincial de atender as necesidades trasladadas polos propios concellos e que merecen, que van no senso ou no objetivo de mellorar a calidade de vida en todo o territorio provincial. Por suposto, todos os detalles destas investimentos, concello a concello e obxecto a obxecto, están na información que acompaña esta rolda de prensa e que a teñen a súa enteira disposición. En definitiva, hoxe fixemos este doble exercicio, por unha parte, de solicitude de recursos ao Estado para reparar os danos provocados por os temporais e, por outra parte, adoptamos os acordos para a cooperación cos concellos. Entre a petición ao Estado e a movilización aos concellos, falamos de acordos por valor de 2,5 millóns de euros. Entendemos que eso xustifica unha xunta de goberno e, sobre todo, a razón de ser desta deputación. Actuar sempre ao lado dos concellos, actuar con rapidez cando xurden dificultades e garantir que os investimentos, como viron vostedes aquí, cheguen a todo o territorio da provincia. Os concellos son de todo o territorio da provincia. Así que isto é o esencial da Xunta de Goberno. Como sempre, moitísimas gracias e, como sempre, entra a segunda parte da rolda de prensa. Quedo a disposición de vostedes para preguntas relacionadas cos acordos da Xunta de Goberno ou con calquera outro acordo ou calquera outra cuestión que quixeran vostedes plantexar aquí, como sempre. Moitísimas gracias. Vamos. Moi bons días. Hola, ahora. Sí, vamos alá. Nada, primeiro, pola Xunta de Goberno, preguntarlle con respecto ao que explicaba do que cifraron o estado das carreteras e o que lle piden, como vai iso? Se pode explicar un pouquiño, quero decir, faise o expediente agora e cando se pode saberse o estado, eses cartos, etcétera. Depois algunha cuestión aclarará a xefa de área, pero vamos a ver, como vostedes saben, o mecanismo é o seguinte: a raíz dos temporais, o Estado determina que a cuantía dos danos e a especial incidencia que tuveron nun territorio provoca que se declare como zona afectada especialmente por unha situación de emerxencia de protección civil. Eso supón que se activa todo o mecanismo estatal de cooperación, evidentemente, cos damnificados, sexan particulares en algún caso, en este caso cas administracións. E fai unha convocatoria na que invita a todas aquelas, neste caso, falamos de administracións públicas, concellos, e hoxe estamos falando da Diputación, de entidades provinciales, para que soliciten, se o estiman, evidentemente, a colaboración na reparación dos danos que teñen as súas propias infraestructuras. Neste caso, o que fixemos foi, efectivamente, unha evaluación cos técnicos nosos de toda a nosa rede viaria provincial. Produto desa avaliación salen eses informes técnicos que determinan que a mesma supera os 2 millóns de euros, e o que a convocatoria o que determina é que se pode cubrir ata un máximo do 50% dos danos producidos. Nós, evidentemente, temos danos por valor de 2 millóns de euros. Se conseguimos co Estado nos aporte 1 millón de euros, máis ou menos, sería un gran logro, que é o que buscamos aquí. En canto ao plazo de resolución, Marta, non sei se hai algún plazo concreto, pero imagino. Agora mesmo o que se fixo foi lanzar a... Marta. O que se fixo agora foi lanzar a convocatoria para ter unha estimación de custes, vale? Unha vez teñan esa estimación de custes, eles articulan xa, digamos que a subvención propiamente. Vale, simplemente lanzaron a convocatoria e as distintas administracións, concellos, neste caso diputacións provinciais, presentamos, segundo uns modelos establecidos, os danos valorados, e logo eles analizan eso, determinan
que cantidade teñen que mobilizar e reparte. Ata un máximo do 50%, como dixo o presidente. Moitas gracias, Marta. Que máis? Bo día, presidente. Bo día. Voltamos un pouco un clásico destas rodas de prensa. Non me diga máis. Despois do último anuncio do alcalde sobre que quere asumir agora esa remate da Praza de Abastos e que agarda colaboración tanto da Xunta como de Deputación, entendo que vostedes seguirán coa mantendida e quería preguntarlle se despois dese anuncio xa hai algo máis concreto, se hai algunha data de reunión ou coñecen, adiantou o Concello, pois algo sobre a súa intención de rematar a obra. Bueno, pois efectivamente aquí vamos de, eu diría que de ocurrencia en ocurrencia ou improvisación en improvisación. A verdade é que fai falta xa un plano para guiarnos neste proceso, non? Cando está judicializado, cando en principio aparece unha folla clara, unha folla de ruta clara proposta, neste caso polo xulgado, agora aparece pois a situación contraria. Primeiro, non queremos facer o proxecto, non queremos por parte do Concello, non queremos acometer as obras, negamos que o faga o proxecto e as obras as administracións, os placeiros e as administracións, neste caso a Xunta de Galicia e demais, e agora de repente dicimos que vamos a facer o proxecto, que o proxecto ademais vai costar moitísimo menos do que valía, e que il vai faguer o proxecto que vai que ese proxecto vale en torno aos 800.000 euros e que, por suposto, que nós temos que pagar e que temos que pagar, e ademais temos que pagar que senón que nos denuncia que é unha prevaricación de libro. Bueno, había que analizar seriamente estas cousas, non? En primeiro lugar, eso de xo hace parte un pouquiño fora de lugar, porque eu recordolle que se nos volvemos todos ao que é a realidade, é un edificio municipal e ten un titular, co cual ten un responsable. Pero bueno, nós non vamos entrar nesa cuestión. Sí que podemos entrar en algunhas cousas que se dixo. Por exemplo, a raíz da información que temos, cuestionar que estamos en plazo de execución subsidiaria, como il di do proxecto, porque ata onde sabemos ese prazo, o prazo que tiñan os praceiros para levar a cabo ese proxecto, que, por certo, era un prazo discriminatorio, porque no acordo aceptado por o Concello no ano 24 se facía o proxecto. O Concello era 6 meses, e se o fan os praceiros son 3 meses, cando menos é discriminatorio, pero ainda estamos dentro de prazo. Por lo tanto, creo que non se dan as condicións para unha execución subsidiaria do proxecto por parte do Concello, non? Segundo lugar, hombre, eu creo que debería haber unha colaboración máis grande. Agora falo do proxecto técnico. Que nos trasladan os praceiros é que, efectivamente, para realizar ese proxecto fixeron varias solicitudes. A petición formal foi registrada o 20 de xaneiro para ter os técnicos dos praceiros o acceso á praza e, por lo tanto, levar a cabo o proxecto, e ata o 2 de marzo, logo dun requerimento xudicial, non se lles permitiu a entrada aos técnicos para levar a cabo ese proxecto, co cual, bueno, a verdade é que é moi complicado traballar así, non? En definitiva, máis alá destas cuestións técnicas e destas cuestións obxectivas, o que está claro é que a Diputación, mesmo a Xunta de Galicia tamén, mantemos intacta a súa vontade de diálogo, a nosa vontade de diálogo e a disposición para colaborar no financiamento e na solución técnica. Pero, evidentemente, queremos que ser claros. Nós non vamos a ir a unha situación na que o Concello invita e a Xunta e a Diputación paga. Sabemos, antes de pagar, queremos saber cal é a conta que temos que pagar. Queremos saber que é o que se vai a facer, porque nós tiñamos claro o que se iba a facer, o que íbamos a facer nós, e estamos de acordo. En principio non é un problema de cartos, porque, según il, pasamos de 2.800.000 euros, co cual, por aí non vai haber ningún problema. Nós o que dudamos moi seriamente é que con eses 800.000 euros se poden solventar todas as deficiencias que ten o edificio da plaza. Eu creo que, para rematar, que nos deberíamos deixar de continuar nesta ceremonia de confusión, nestas ocurrencias que hai. Aquí é moi sinxelo
hai unha vontade de sentarnos, de facer un proxecto que cumpra con todos os requerimentos legales, con todos os requerimentos necesarios para que a praza sea plenamente funcional, de financiar ese proxecto. Fagámoslo dunha vez. E por último, e nos seguimos ca mantendida, e xa digo, non debe ser problema que si valía 2 millóns e agora lo vai arreglar con 800.000 euros, non creo que sea iso o problema. Agora sí, queremos saber que é o que se vai a facer antes de todo, queremos saber o que se vai a facer con esos 800.000 euros. Obviamente, se vamos a pagarnos, tenemos que saber o que se vai a facer con esos 800.000 euros. Non é cuestión de que alguén faga e despois os demais paguemos a cegas, non, eso non é máis. Pero quixera comentar outra cuestión. No curso das negociacións, unha das cousas que se pon sempre, unha das excusas que se pon é que os praceiros non queren marcharse da Alameda, e les teñen dito, creo que teñen reiterado por activa e por pasiva, de que eles están dispostos a volver á Plaza de Abastos, están dispostos a volver á Plaza de Abastos sempre que este operativa. Neste curso desta negociación, o alcalde califica como unha proposta trampa sempre o que habíamos planteado, o que ele había aceptado, que era pois máis ou menos un ano, 14 meses de execución da obra. Cando era en enero dábanos o mes de marzo, daba hasta marzo do 27 para elaborar o proxecto e facer a obra, e a partir de aí o que os placeiros dicían era, se non a damos terminado, que nos conte xa a concesión. Bueno, decía que era unha proposta trampa. Pois bueno, os placeiros estarían dispostos a dar un paso máis e decir que o prazo máximo desde a firma do acordo plenamente satisfactorio para ambas partes e con colaboración por todo, parece que en todo caso se comprometerían a que non pudera superar os 20 meses. Estamos falando de que agora lle estaría dando 14, estamos falando como nun máximo de 6 meses, que contarían contra a concesión diles, é dicir, que non sería gratuita. Bueno, pois entonces eu creo que están todos os condicionantes dados, está a financiación, está o plazo, está todo. Eu creo que nos deixemos de enredar e que cheguemos a unha solución dunha vez, e que esta pregunta deixe de estar encima da mesa de cada unha destas comparecencias, porque realmente o que temos que facer é facer e non falar. Sí. Coa mesma, hoxe coñecimos que a empresa xudicataria das obras de Avenida de Portugal paraliza a súa execución. Argumentan que ademais de unha serie de problemas técnicos levan 3 retrasos de pagos por parte do Concello. Algúns apuntan incluso a perda de axudas para elaborar esta obra. Non sei se querería valorar esta situación. Bueno, eu quero que a Avenida de Portugal está paralizada e que os veciños están moi molestos por esa parálisis absoluta que observamos simplemente cun paseo por a Avenida de Portugal, é un dato obxectivo. Isto, claro, o que non sabíamos hasta hoxe, ou por lo menos eu non o sabía, creo que na opinión pública non o sabía, porque o fixo público a empresa hoxe, isto é máis grave. Non se trata dun problema de execución de obras, senón que parece, todo apunta, por lo menos por a información que deu a empresa, que se trata de unha paralización debido á falta de pago. Hombre, aí xa estamos falando de outra cuestión. Aí parece que hai unha falta de pago, por lo tanto, a imposibilidade de continuar a obra, non solamente unha reiteración, a falta de varios meses de impago. Por lo tanto, eu creo que aquí tamén hai outra das circunstancias importantes. Moitas veces fálase de que o Concello pois fai obras e hai moitos proxectos, pero vemos que moitas veces non é solamente o anuncio dos proxectos, que moitas veces hai proxectos e incluso se inician as obras, pero é certo que a gestión destes proxectos e a gestión destas obras é francamente millorable, cando non, en algúns casos, podíamos decalificala como hasta de caótica, porque a verdade é esa. Todo se eterniza, todo se paraliza, todo se termina moi tarde, e realmente a verdade é que non é un exemplo de xestión, de boa xestión, me parece, que no caso dos proxectos. Por tanto, eu diría que están moi ben os proxectos, e os proxectos sobre todo están moi ben cando levan unha financiación, que aí hai un problema. Esa obra ten financiación europea,
E xa sabemos como gasta Europa en canto a xustificación e os prazos. Por lo tanto, non sei, non estou en condicións, nin quero afirmar nada, pero pode pasar un pouco como na Praza de Abastos. En nunha financiación de 3 millóns de euros, se perdeu por non executala, e seguimos, despois da perda desa financiación, seguimos na mesma, co mismo problema, ca praza sin rematar, co diñeiro que se perdeu e que tuvemos que pagar todos os orensais. Bueno, non quero pensar que tamén na Avenida de Portugal, pois tamén perdamos a financiación europea, e tamén en riba de tarde a mal a obra, la terminemos pagando íntegramente o diñeiro dos orensais. Por tanto, eu diría que non é tanto unha falta de proxectos, que en moitos casos sí que o hai, pero eu pediría unha xestión máis rigurosa e que se levantara esta paralización das obras. Nada máis. Nada máis. Bueno, xa ides como sempre con titulares. Vale.